Seguimos no faladoiro hoxe cun programa especial, un debate no que participan as catro persoas que eh, interveñen no proceso de primarias para elixir o cabeza de lista de compromiso por Galicia ás eleccións europeas. Eses catro candidatos son Pablo Penedo Coruñés, instructor deportivo o único non afiliado a compromiso por Galicia Xosé Mosquera, profesor de Dereito Constitucional na Universidade de, de Vigo, membro do Consello Político Nacional de Compromiso por Galicia. Teva Conde, membro tamén do Consello Político Nacional e profesora de primaria. E Paulo Carlos López xornalista, membro da Executiva Nacional de Compromiso por Galicia. Na primeira primeira parte do programa falamos das motivacións de cada un para presentarse a este proceso, tamén da coalición na que estará Compromiso por Galicia. Eh, que me gustaría preguntarles agora pois, pues, que Europa defenden vostedes, como ten que ser Europa, pois, pues, no plano político, no plano social, no plano económico, que comece pois, pues, o que queira. Teba Conde, por exemplo. Bueno, vamos a ver... Eh, obviamente... Moito que cambiar, entendo, non? Moitísimo. Eh, o problema é a infravaloración que se fai de Galicia dentro de Europa eh, cunha capacidade productiva que se lle está coartando día a día Eh, por exemplo, un tema de actualidade que é o da cota pesqueira, obviamente o reparto que se está facendo en España é, eh, é eh, ilóxico, non? En base a eses datos históricos, pero se, si, por exemplo, tomamos datos de como se reparte a cota pesqueira dentro de Europa e eh, dentro do mundo, pois, pues, por exemplo, a de Caballa, é, eh, as Illas Feroe, que teñen 50.000 persoas de poboación, se lles dan 150.000 toneladas, e a España que ten 50 millóns de poboación, pois se lle dan 29.000 toneladas. Por lo tanto, eh, os a xente que se supón que nos ten que representar non están traballando para que eh, Galicia teña o que se merece. Temos unha capacidade productiva moi boa e eu creo que o reparto económico en Europa debería ir encaminado en base a esa capacidade productiva proporcional e eh, mm, eh por unhas por unhas, unhas comisións de expertos, non por políticos que, segundo lle convenen os países históricos que están gobernando no Parlamento, no Consello Europeo, eh, no Consello Europeo, ademais, en ser democráticamente. Uh -huh. Por aquí, Paulo, o Pepe, o que queira, Pepe, por exemplo. Vamos a ver, eh, eu entendo que as políticas europeas teñen que cambiar eh, de maneira moi importante, porque, eh, como xa dixen na primeira intervención, as políticas europeas, mm, desde o punto de vista de Galicia, pois son unhas políticas de empobrecemento progresivo. É dicir, prácticamente, había a convicción, especialmente en algúns dirigentes, que nos, nos íbamos a convertir na lesión das pensións. Eso non ten futuro ningún. Realmente, temos que ir cara a unha Galicia na que hai importantes recursos, no agro, na pesca, no naval, e, realmente, eh, o panorama que temos é eh, de recorte en cuotas na pesca, de recorte en cuotas no leite, de un naval prácticamente liquidado, e, por tanto, temos que invertir ese proceso. Eu creo que na maioría dos políticos hai a convición de que ese proceso é inevitable. Bueno, pois eu acredito que ese proceso é posible mudalo. É posible mudalo creendo que é posible eh outra política, a política de pesca cando se entrou na comunidade se creu que a incorporación á comunidade significaba a posibilidad de cuotas. Pois non foi así. Foi, significou que, progresivamente, seguiuse reducindo as cuotas. O sector, evidentemente, xa non dá para máis. E o que se foi incentivando foi o desguace dos barcos. Home, ese non é futuro para este país. Hai que invertir o proceso. Na agricultura, tres cuartos do mismo. Na agricultura non se estimula para nada o sector productivo. Oxe, eh un cuarto das hectáreas galegas están cultivadas. O sea que temos abandonado tres, eh, tres eh, cuartas partes dese sector productivo. Eu creo que realmente hai que fer algo. Oxe mismo salía nos medios de comunicación o presidente de, da denominación de origen carne de vacún galego. Estaba dicindo que están totalmente abandonados por, por a administración pública. A administración pública, un sector que é un sector importante, que ademais é, é, ten beneficios e é positivo, hai que estimularlo para que siga crecendo e que siga empuxando por a, da economía galega. E, en cambio, se está realmente abandonando estes sectores con esa idea de que alguén o que quere facer é carreira noutro sitio, ou en Madrid, ou algún vai ao proceso electoral xa cando xa ven de volta de todos os, os postos políticos, e casi, diríamos, casi vai a garantizar xo aforamento. E, realmente, aí non se pinta nada políticamente. É dicir, que eu creo que hai que revertir eso. Desde o punto de vista de Europa, Preven. pois, realmente, eh, eu penso que temos que apostar por unha Europa federal. Unha Europa federal onde os estados estén representados, pero as nacións en estado tamén estén eh, por tanto, poden incidir nesa política europea. E, ademais, apostamos, e eu aposto personalmente, por unha Europa donde teña unha política exterior e non un reino de taifas actual, porque iso realmente é o que demandan moitos países do mundo, e xa non son os europeos. Paulo Carlos. A ver, eu creo que de xeito é resumido a proposta de compromiso, a proposta que me comprometo a, a, a transmitirse, así o consideran os militantes simpatizantes e a cidadanía, é unha idea fundamental, unha Europa máis democrática, unha Europa máis libre e unha Europa máis social. A cuestión da Europa máis democrática, pois, é que mudar, é que democratizar a democracia. Mudar a arquitectura institucional de non europea, onde o Parlamento teña máis poderes, sexa o centro de gravidade e a caixa de resonancia das demandas cidadás, en contraposición o que o Consello a Comisión Europea, onde se reforce o papel de, daqueles organismos como é o Comité das Rexións, onde os nacións en Estado, onde as nacións que non teñen capacidade directa por non ser esa entidade poidan decidir sobre política agraria, sobre pesca, sobre construcción naval, pero tamén sobre outras cuestións, outras problemáticas que tocan o conjunto da ciudadanía. E dentro do que, digamos, a cuestión de democratizar esa, esa Europa, é moi importante que a ciudadanía poida escoller tamén o, o presidente. Non? No ámbito da, da política económica, pois temos que abandonar evidentemente o que é a dogma da austeridade e apostar polo crecemento e incentivo, ter políticas activas de emprego, poñer eh, freno as grandes eh, bueno, as grandes eh, cuestións eh, transnacionais, non como pode ser eh, implementar un tipo de impositivo como é a tasa Tobin, que, eh, que elimine tamén a, os, a cuestión dos paraísos eh, fiscais, e no ámbito dunha Europa eh, moito, máis, moito máis social, compre, evidentemente, blindar os servicios sociais, porque unha construcción que fixemos todas e, eh, e todos nós, educación pública, sanidade pública, e tamén fomentar as liberdades e facer un marco institucional que, por exemplo, non haxa posicións que retrocedan no dereito das mulleres, do no dereito dos traballadores do no dereito da maioría social En definitiva, o que se ten que facer neste, nestas eleccións europeas o que se ten que trasladar eh, é a revolución da honestidade empoderar a cidadanía, democratizar a Europa eh, facer da ética do compromiso un principio eh, fundamental e, sobre todo, lanzar unha mensaxe de, de esperanza que, que, a día de hoxe, é moi importante en contraposición a esa frustración que lanzan a maioría das organizacións políticas. Pablo Penedo, a ver, o seu tempo. Bueno, eu eh, tiraría tamén hacia unha Europa igualitaria e integradora e agora eh, encontrámonos no problema de, de que, bueno, enmarcados nun, nunha paisaxe de crise, cada vez son máis eh, os cidadáns que se están movendo por Europa e agora tamén nos estamos encontrando con que determinados países queren poñer ou van poñer cotas a esa circulación de, de cidadáns porque, bueno, eh, cando un se encontra sen traballo pois eh, vai buscalo onde, onde o poida encontrar, non? Entón, eh, creo que aí tamén entran en enfrontamento o que mm, todos somos europeos pero luego eh, cada país eh, ten que defender o seu, non? Eh, en canto a España, Ou, e, e máis concretamente tamén Galicia en en entrando no cónclave dos países do sur que temos a fama de que somos o patio de recreo de Europa que aquí os alemáns veñen de vacacións eh eu creo que tamén hai que hai que facer unha unha reforma do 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 noso tecido productivo a burbulla imobiliaria fai tempo que estoupou, eh, hai que re, facer unha reconversión, vivimos moito do sector servicios, e o sector servicios, mmm, cando se trata de, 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 de leválo desta maneira, cada vez eh, as políticas de recorte mmm, pegan duramente, eh, temas como o agro están totalmente abandonados, entón, eh, creo que a loita en Europa Eh, cando se fai referencia ao noso tecido productivo ten que ser eh, forte e inapelable. Uh -huh. Está moi ben, bueno, te va adiante, si sí, si. Sí, sí. sí, pues, no, vamos adiante. a ver, é que eu quería recalcar un pouco o que falaba el de que obviamente temos que andar saindo do país para poder buscar traballo porque aquí non se nos dá un traballo digno como ben recollido como debería ser. Eh, por exemplo, eh Europa vende un libre mercado de traballadores, un libre mercado de traballadores que non se respeta non? Non se respeta, non xeito de que hai países no no que está empezando a poñer veto a, a xente que vende fora e non só so iso, senón que despois de traballar a nosa nos fora esta xente que consigo unha pensión volve a Galicia coa súa morriña a vivir eh, o que lleque a vida na terra e disfrutala e eh, en, en España se lles es cobra eh, por estas pensións que conseguiron fora co seu esforzo, teñen que tributar eh, Falamos ademais de que en Europa se está presionando a España para que se nos cobren as estradas Eh, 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 España non o está facendo obviamente porque ten medo un efecto electoral que que lles contra, eh, contra, contrario a eles, pero Vamos, que temos que ter en conta que non se están defendendo eh, Temos que levar medidas concretas que eh, favorezan que Galicia se xa escoitada Por aquí, alguna cousa máis, sí, Pepe, Paulo, que queira eh, que hai tamén un resumen importante dos últimos anos Donde eh, os recursos europeos foron moi importantes en moita cantidad e fixos un despilfarro importante deses recursos europeos, especialmente por dos grandes partidos. Todos podemos fer memoria de grandes obras feitas aquí e realmente sin uso. Eh, chámense aeropuertos que prácticamente se estenderon por toda a xeografía nacional falta ourense pero realmente extenderonse por toda a xeografía nacional eh, e eses investimentos son investimentos en moitos casos absolutamente improdutivos, cando desde a Unión Europea o que se recomendaba é fer investimentos produtivos que generaran recursos para o futuro que nos facilitaría un pouco unha mellor situación no momento actual, pero eso non se fixo porque o que interesaba era sacar grandes obras e xa non digo máis quitar as comisións correspondentes. nesta liña tamén eh, quería recalcar dentro do que a lógica que se debe ou que creo que se debe transmitir en campaña, non? Que máis Galicia e tamén máis Europa, eu creo que nesa idea de desestatalizar Europa, compre reforzar eh, a nivel de políticas públicas a, a propia non europea, non só política exterior de seguridade común, senón tamén a política de innovación ou tamén a política de infraestructuras. Eh, A rexión, a eurorexión Galicia Norte de Portugal, canto temos sufrido, canto temos falado, canto temos dito para poder construir un ave entre entre Vigo e Porto. Cando realmente as relacións económicas, as relacións culturais, as relacións eh, lingüísticas, as relacións humanas, as relacións sociais que existen son prácticamente e eh, moitísimas e que é necesario eh, para reactivar a actividade económica, pois pues, unha política de infraestruturas a nivel europeo que poda satisfacer as demandas dun mundo cada vez máis conectado e dun mundo cada vez máis máis global, non? Por aquí, Pablo, alguna cousa máis? No xa moi ben todo que, o que están apuntando Soa francamente ben O que pasa é que eh, logo nos topamos ca realidade non? Cos moitísimos intereses que hai en xou E que realmente camiñamos cara a unha Europa Que non vai ser cada vez máis social non? Por desgraza non? Compromiso por Galicia está en todo caso Ocupará en todo caso polo que se ven publicados nos medios de comunicación o quinto posto nesa candidatura con PNVCU e Coalición Canaria, se non é así xa me corrixirán eh, vostedes, as enquisas din que non vai sacar esa coalición máis de tres, eh, máis de tres eurodeputados. É o que se, é que se conta. Así as cousas, como poden garantir vostedes a xente que nos está vendo, que nos está escoitando, que vai haber alguén de compromiso por Galicia que defenda ali os intereses dos, dos galegos? A ver, se ha preguntado millón Eu creo, vamos a ver, agora mesmo eh, os partidos que forman parte desta coalición teñen tres eurodiputados Eu creo que a disconformidade que da xente, o conceito de facer política de hoxe en día Dos grupos mayoritarios que non nos están representando Vai facer un pouco que os, os apoios a partidos como estes eh, se incremente bueno, non está pechado do posto número 5, depende de varios factores, entón, pois, eh, en principio, se so partía dese posto, pero podría ser o 4 Pode ser o mellor posto, sí, entón. Sí, Hai opcións aínda. Non, non, non está determinado aínda. Entón, pois claro, tendo en conta que eh, se manteñen estes tres eurodiputados o resto dos votos que van a vir a maiores, porque eu creo que o noso proxeto cada vez é máis respetado polos cidadáns galegos, eh, pois vai repercutir directamente en compromiso por Galicia, podendo levar unha voz galega e galeguista ao o Europarlamento. Por aquí, eh, Pepe, Pablo ou Paulo, que queira. A ver, eh, A cuestión, quizáis, o que se o que é que apelare, realmente se é útil votar a compromiso por Galicia, saber algún tipo de vía política para introducir as demandas cidadáns no Parlamento Europeo. Eu quero recalcar tres cuestións fundamentais. Primeiro, é un voto útil porque é reforzar un proxecto político total absolutamente necesario para este país, que é un proxecto galeguista, progresista e socialdemócrata, que moita xente ten demandado durante moito tempo, que evidentemente, neste momento de crise, pode eh, ser moito máis vistoso esas, esas algaradas parlamentarias que, a, que as forzas propositivas, pero que é moi necesario e que xa só é útil por ese mero feito. En segundo lugar, eh, por la cuestión eminentemente política. ¿no? Non te temos un acordo político co Partido Nacionalista Vasco, que está dentro do Partido Demócrata Europeo, e temos un acordo político que di que vai nos permitir ter unha canle directa, se sacase o resultado destas eleccións, saquen dous diputados, tres ou catro, e mostrar unha vía directa para poder trasladar as demandas dos, dos asociacións da cidadanía galega ao Parlamento Europeo sen un tipo de corta pisa e sen un tipo de veto por parte do PNV ou por parte do, de outras forzas políticas. lo tanto, xa así, por esas dúas circunstancias, é un voto útil. Eu diría unha cousa maiores, que non hai voto máis inútil que votar os mesmos inútiles que le van facendo políticas eh, nefastas para Galicia durante os últimos anos. Non por aquí, neste lado da mesa. Evidentemente, eu incidiría na, no voto útil a, a coalición por Europa porque realmente as nosas propostas, como di Pablo Carlos, faránse efectivas Ben, que a nosa representación no Parlamento Europeo Ben, a través do grupo do, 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 do PNV Ben, a través de Convergencia faránse efectivas as nosas propostas en Europa Portanto, a, a defensa dos sectores galegos non quedará orfa de representación sino que terá alí a representación En todo caso, eh eu entendo tamén, non sei se iso chega ao nivel de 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 acordo cerrado, que non o sei neste momento, pero con independencia do número no que no que figuremos na candidatura, se é o 5, finalmente Eh, evidentemente, eu entendo que nesta, nesta coalición, como xa dixen na primeira exposición, eh, a representación de Convergencia e a representación do Partido Nacionalista Vasco é absolutamente indiscutible, por tanto que os dous encamecen esa candidatura e teñan dous representantes alá, pero a partir de aí, eu creo que non sería mal criterio que... Eh, o tempo de representación se medira en función da representación de cada unha das forzas, o cual sería un estímulo para todos os que participamos nesa coalición Europa dos Povos. Uh -huh. Por aquí, Pablo. Por A ver, eu entendo que entrando en coalición eh, eh, o handicap é ese, non? Se se conta con que pode ser o número 4 ou o número 5 pero me imagino que se faría a inversa tamén que será máis positivo sacar o carto ou o quinto posto que o millor non sacar ninguno presentándose en solitario entón se, se sopesa unha cousa sobre a outra penso que está ben xogado uh -huh bueno, pois, pues, eh, digamos a conclusión é que é útil votar a compromiso por Galicia, non? Un pouco todos os catro, obviamente, na, na mesma liña. Bueno, se so, lles parece, deixamos os últimos minutos para falar de cuestións máis, eh, máis de actualidade relacionadas tamén con as eleccións europeas. Eu quería pedirlles opinión sobre o que imos coñecendo do resto das candidaturas que se van presentar e polas que van poder optar os cidadáns nestes comicios. Eh, dado PP non sabemos aínda nada, non? Estamos á espera de, de saber pues, que será o cabeza lista para empezar e logo o resto da candidatura, non? a do PSOE está xa presentada, sabemos que estará un galego, o exministro José Blanco, o que creo que se refería a Pepe Mosquera antes, ou me parece ou entender que, que ia por ele algunha das <laughs> cousas que, que apuntaba. E logo está a situación tamén das forzas do resto, das forzas nacionalistas eh, en Galicia, non? A alianza de Anova con Esquerda Unida, e eh, a alianza de Domenega con Bildu, que tamén está a ser pues, eh, moi cuestionada estes días dentro do Partido Popular, non? E, bueno, pues, tamén a estes cruzamentos de reproches, non? Que hai pues, entre unha E, e outra forza. A ver que me que me debuxa un como está o panorama, como veo o panorama aquí en Galicia, a ver rapidamente, quen empeza? Paulo, por exemplo. Veña, a ver, eh, para facernos a composición dos sectores eh, políticos, eh, o Partido Popular, eh, a nivel estatal, pois pues, non, ten, non ten candidato, O mellor está buscando aquel perfil que lle permita manter eses votos da extrema dereita, e, mentras tanto, pues, pode falar, falar con Marine Le Pen para que lle faga o programa, non esa forza política que se quedou a súa esquerda eh, cando falaban de cuestións como o tema do aborto. Non? Logo, o Partido Socialista xa abandonado total absolutamente o seu proxecto federalista, o seu proxecto socialdemócrata, lanzado as, digamos, aos brazos da, da dereita, porque lembremos que o problema non é Europa, como queren dicir algúns, senón que o problema é que goberna a dereita europea. Ese é o problema, é o problema tamén da claudicación da socialdemocracia, non? Dos partidos socialdemócratas. Eh, cunha candidata que se chama Elena Valenciano, man dereita de Rubalcaba, que representa a mesma bella política podre, eh, esa política que non que non ilusiona e que, dende logo, eh, non vai levar a que a fomentar a participación nin a sacar abstencionistas tensionistas a rúas e as urnas, non? Logo está eh, Izquierda Unida, que presenta o Billy Mayer, que é a súa terceira vez, que vai, vai recuncar por terceira vez como candidato, logo falan de renovación os de Izquierda Unida, que se vai para 15 anos, non? onde se insire, non nun acordo de coalición, senón nunha integración na, na, na Izquierda Española, a nova, non? Esa nova que eh, antes de, normalmente antes de escoller o, o procedimento escolle o candid, primeiro a candidata, lanza a ver esa candidata e logo di como vai ser o procedimento, non? Un poquiño que se ven a ser... El non está, non? está, non está, xa pero, non está. pero sabemos que, que foi un dedazo e, bueno, logo xa se corroborará ou non nas nas súas respectivas asembleas ou no seu respectivo procedimento, non? E logo temos a cuestión do bloque nacionalista galego. Ten unha candidata boa, é traballadora, pero vais a ver vai ter moitas dificultades para vender o programa do, do BNG, dicindo que Europa é o problema, un, un programa que, que insiste en que mesmo que que ser do, da Unión Europea, que que ser do euro, e que vai, vai ter moi difícil xustificación. E logo, a nivel de política de alianzas, pois nin tan sequero o BNG ten claro. O seu portavoz nacional, Xaver Vence, no momento que se soubo que as CUP non ia nesa candidatura, polo tanto non se garantía o eurodiputado para esa coalición, apresurouse a decir que había capacidade de rectificación, que a ver se si Esquerra sí, se si Esquerra non, e o día seguinte estaba Vieto Lobeira presentando esa coalición eh, con EH Bildu. Polo tanto, se o BNG nin tan sequera ten claro que esa coalición é boa, o seu portavoz nacional non ten claro que esa coalición pode ser beneficiosa para Galicia, dificilmente yo poden transmitir os seus, os seus electores e o conxunto da ciudadanía galega. Polo tanto, creo que que o panorama é un panorama que provoca frustración e que dende logo vai levar o desánimo conxunto da cidadanía se o resto non facemos por impedilo. A ver por aquí Pepe, bueno, Pau, Pablo a eh a ver, as candidaturas que presentan os dos grandes partidos realmente xa acreditaron o fracaso do modelo eh, político actual, pero pero xa non dos últimos anos, senón da trayectoria, como dixen, é dicir os dous grandes partidos negociaron uns caladeiros de votos no Mediterráneo eh, en Andalucía en contra dos intereses de Galicia. En Galicia, como dixen os tres grandes sectores, agrario, naval e pesqueiro, foron menguando nas súas capacidades e eh, tornáronse no goberno do Estado tanto o Partido Socialista como o Partido Popular. Por tanto, dai podemos esperar pouco. se eh, si queremos ver unha diferenciación, pois pues nada, recorrimos a unha cousa que me entra a min no campo da, da docencia que é a reforma constitucional que pactaron entre os dous grandes partidos unha reforma constitucional que é un procedimento solemne de a constitución pero que nese caso fíxose con autoridade e rapidez porque non se quería realmente eh, trasladar ese acordo esa conivencia entre os dous grandes partidos no, no caso dos partidos que se presentan con outros acompañantes como é o caso de esquerda unida co con a nova, bueno, pois hai, hai un proceso de integración, como ben se dixo, un proceso de integración nun partido de ámbito estatal que é Esquerda Unida, é eh, feito da, da propia decisión política e a polémica política e que prácticamente eh, a decisión dividiu a organización. Non? Ademais deso, pois, o seu candidato evidentemente non pasou por este proceso de primaria, senón que foi eh, unha persona desde a súa cúpula, como dixen antes, a que designou ese candidato, que agora se vai a ratificar por, por os procedimentos correspondientes. No caso do, do Bloque Nacionalista Galego, que podemos explicar porque nos levou algus a abandonar esa organización, pois realmente eh, o seu concepto de Europa é xusto o concepto da anti-Europa, é dicir, que, que non existe Europa, é dicir, resistencia anti-Europa, e nos pensamos xusto o contrario é que ten que haber máis Europa, é menos Estado, é máis Europa para que haxa máis políticas sociales, máis políticas pensando nos estudiantes, porque xa vemos que o Estado recorta os Erasmus, recorta os Leonardos, non fai ningún proceso de integración da xuventude laboralmente, bueno, pois nos acreditamos que hai que fer unha política europea distinta, pero unha política europea. Daí nos ten que vir solucións aos problemas que temos hoxe. Pero, desde as estruturas europeas, é cunha participación máis das nacións e menos dos estados. E por aquí nos queda ante vai Pablo, a vosa análise. Bueno, creo que PP e PSOE seguirán presentando máis do mesmo eh buscando o, o voto do de seguirán no diálogo de Litumás que levamos eh, moitos meses eh, padecendo. E logo están eh, os outros modelos de alianza, como están a, a nova esquerda unida, BNG Bildu, eh en este caso compromiso con con PNV ciu e Coalición Canaria, que temos que tratar de mobilizar eh, o voto, eh, en nunhas eleccións como son as europeas onde tal vez digamos que non é non é tan tan firme o o voto polo partido eh bipartidismo, non? Pois voto por outras alternativas, vou, voto pola alternativa galega e nós temos que presentar unha proposta o suficientemente eh, convincente para estar por riba das das outras coalicións. Uh -huh. Teba? Pois mira, dicíame... Despois de todo dito. Sí, dicíame meu pai, cando entrei en política, que foi un pouco a súa influencia, dicía, mira, non falemos do que fan malos demais, fala do que podemos facernos. E temos que centrarnos en que eh, Compromiso por Galicia é un país, eh, é un partido estruturado que non ten confrontacións internos, no que todo o mundo camiñamos no mesmo sentido. Acaba de nacer, eh? Acaba de nacer, sí, digo, pues sí, hai que pero... ter en conta tamén, eh? Acaba de nacer dende logo, pero na curta historia que ten o que o que non non fai máis que demostrar é que é un partido eh que cre na democracia, que cre que non debe eh, na vocación de servicio e que a corrupción política non debería ter eh, cávida na, na política realmente. Entón, como é algo que estamos demostrando día a día, eu creo que a xente ten que centrarse no noso proxecto. Uh -huh. Bueno, non temos tempo para máis, quedanos eh, menos de dous minutos que lle cedo a vostedes para que lance unha mensaxe final a xente que nos estea vendo e escoitando. Non ten que ser moi breve a modo de titulares, non? Que queiran trasladarlle a, a cidadanía. Por orde de sorteo, eh, a primeira vai ser eh, Teba Conde. Bueno, simplemente eu creo que eh, temos que levar a, a Europa unha persoa que ame Galicia, que crea na súa capacidade produtiva e que pense en políticas eh, concisas sobre como favorecer eh, o papel de Galicia en Europa. Eh, Unha persoa que canalice o descontento que, nos, que ten en o noso redor eh, e que defenda máis Galicia dentro de Europa. Mm, simplemente, eh, Espero que todos os galegos e galegas participen, sobre todo que participen nas eleccións europeas, porque sí que vale para algo. E temos que emendar os erros pasados en no que deixamos que, que nos goberne xente que non pensan nos. Así que eu animo a todo o mundo a que, por favor, participe, incluso nestas primarias para elexir o candidato entre nos que mellor crean que pode representalos. Pablo Penedo, a súa quenda. Bueno, eu creo que o importante é eso, non? Que a xente eh, tome conciencia de de votar, e non votar solo nas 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 primarias, senón que xa que tenga a oportunidade de elexir entre un membro de de nolos catro, eh, eh e logo que refronde eh, refrende ese voto na nas eleccións, non? Eu, eh, evidentemente, non vou pedir o o, o voto para min, só so, so faltaría, pero sí que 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 creo que havendo catro alternativas e ademais eh tres alternativas tan convincentes como son os meus compañeiros, eh eu creo que non custa nada acercarse ao colexio electoral das tres sedes que quedan por por diante, eh estou seguro de que calquera deles o farán eh o mellor posible. Pablo Carlos. Pois eu quero apelar tanto a esta precampaña de primarias como no que a Selección Europeas apelar a participación, lembrar que é unha cousa que une a Compromiso por Galicia, que une o país e con unha esperanza que é a cor verde, que polo tanto temos que axitar conciencias, axitar corazóns, transmitir ilusión e esperanza, para ser eh, ou tentar ser a voz de Galicia en Europa, na defensa do noso autogoverno, na defensa do outro modelo de Europa federal, con máis democracia, onde se blinden os servicios sociais, onde non colla corrupción e onde, sobre todo, a xente que circunstancialmente estamos eh, participando no proceso político, poidamos dignificar a política e poidamos dignificar unha das cousas máis bonitas que hai na historia da humanidade, que é a democracia e o servicio público. Eso somos que Pois, pola miña parte, eh, invitar aos cidadáns todos, de todos os sectores sociais, económicos e políticos, a que participen neste proceso, que participen neste proceso nos tres días que quedan, e que participen tamén nas eleccións eh, europeas que se celebran o día 25, porque eh, o voto que autorguen a Compromiso por Galicia será un voto que eh, porá os sectores eh, galegos en Europa e eh, significará unha defensa numantina dos seus intereses, porque Absolutamente relevante, calquera dos tres candidatos que aquí me acompañan fará ese papel perfectamente e eu deposito confianza neles para eh, ostentar esa representación. Bueno, pois pues, moitísimas grazas aos catro por acompañarnos hoxe en este programa así un pouco distinto, eu creo que non se ten feito nunca, alo menos en Galicia, casi diría que tampouco en, en España, grazas a Pablo Penedo, a Pablo Carlos López, a Teva Conde e a Xosé Mosquera, aos catro candidatos a estas primarias de compromiso por Galicia, un programa en todo caso que estaremos encantados de repetir con outras formacións políticas se se dá o caso que xa veremos, xa veremos se ocorre. Bueno, grazas aos catro e moitísima sorte e co gañador das primarias, pois espero estar conversando outro día e nas próximas semanas aquí eh, nesta mesa. A todos, grazas por seguirnos un día máis. Mañá retomamos o formato habitual, e, como sempre, os conterturios para analizar, pois como facemos sempre, a actualidade que deixa a xornada. Grazas por estar en aí. o cuidado da auga, En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.